Ola e benvindos a esta nova análise. Hoxe imos facer unha viaxe no tempo absolutamente fascinante, retrocedendo ata a Europa do século XVIII. Unha época na que o mundo se transformou por completo, deixando atrás toda a rixidez daquele antigo réxime para abrazar un mundo moito máis moderno. E todo grazas a un concepto revolucionario, a razón. Así que poñedevos cómodos porque imos descubrir como unha simple chispa intelectual logrou iluminar séculos de absoluta escuridade. Para arrancar, teño unha pregunta para vos. Pensásteslo algunha vez? De onde saen os vosos dereitos actuais? Cousas que os vemos como superbásicas e normais, como ir votar nas eleccións, ter educación pública ou esa famosa división de poderes, pois non existiron sempre, nunca iron do ceo, nin moito menos. En realidade, foron o resultado dunha loita tremenda de ideas, un xoque brutal contra uns sistemas que levaban séculos ancorados no poder máis absoluto. Entón, para entender ben toda esta gran transformación, a nosa folla de ruta de hoxe divídese en 5 puntos clave. Imos ver as sombras do antigo réxime, o espertar da razón, os pensadores que o cambiaron todo, o poder da enciclopedia e, por último, Carlos III e o despotismo ilustrado. Imos a iso. Primeiro punto, as sombras do antigo réxime. Porque, a ver, para valorar a luz, primeiro temos que entender como de oscura era a situación inicial naquel século XVIII. Imaginádevos un sistema completamente asfixiante e estático. A política dominaba o monarca absoluto. O rei tiña todo o poder nas súas mans, ejecutivo, legislativo, xudicial, todo. E por qué? Pois porque se decía que o seu poder viña directamente de Deus. Ninguén o elexía e, desde logo, ninguén se atrevía a cuestionalo. Ademais, a economía era feudal, coa gran maioría da xente traballando no campo, e a sociedade era estamental e superríxida. É dicir, se nacías campesino, o normal é que morreses campesino, e se de ascender socialmente era casi imposible. E por riba, os de abaixo, o chamado terceiro estado, tiñan que cargar con todos os impostos para soster os privilexios dos nobres e do clero. Un panorama bastante desolador, verdade? E pasamos ao noso segundo punto, o espertar da razón, porque todo ese escurantismo do que falamos acabou sendo o caldo de cultivo perfecto para unha auténtica revolución ideolóxica. E aquí é onde se dá ese contraste radical. A Ilustración, que por algo se chama o século das luces, colleu un facho e decidiu escorrentar esa escuridade. Fronte ao dogma intocable, propuseron o pensamento crítico e a razón. Fronte a toda aquela superstición medieval, puxeron sobre a mesa a experimentación científica para descubrir a verdade. Pero ollo que o máis revolucionario foi isto. Fronte á idea de simplemente sobrevivir baixo un control absoluto, a Ilustración dixo que o obxectivo final da vida tiña que ser buscar a felicidade. O coñecemento xa non era un luxo, era a ferramenta principal para construir un mundo máis libre, un auténtico cambio de xogo. Terceiro bloque, os grandes pensadores. Porque, lóxicamente, estas ideas non saen da nada, necesitan xente moi brillante detrás para darlles forma. O alucinante disto é decatarse de que as bases das nosas democracias de hoxe creáronse justo aquí. Fixádevos, temos a Locke en Inglaterra, que xa falaba dos dereitos naturais das persoas. E despois en Francia a cousa estoupou. Voltaire, sendo supercrítico co absolutismo e dicendo que un parlamento tiña que limitarlle poder ao rei. Montesquieu, coa súa famosísima idea de dividir os poderes para que se controlásemos uns aos outros, algo que seguimos facendo nos nosos gobernos hoxe en día. E, por suposto, Rousseau, que lle deu a volta a todo co seu contrato social. El dicía que o poder non ven de Deus, senón dun pacto entre os cidadáns. Son os verdadeiros arquitectos da nosa sociedade. Imos co cuarto punto, o poder da enciclopedia. E a pregunta aquí é clara. Como faz virar unha idea nunha época na que non había nin internet nin redes sociais? Pois a resposta é a enciclopedia. Dirixida por Diderot e D'Alembert, foi basicamente o internet do século XVIII, o instrumento definitivo para combater a ignorancia e repartir o coñecemento por toda Europa. A enciclopedia non só tiña conceptos filosóficos complicados, que documentaba ao detalle ciencias prácticas, artes, oficios, achegaba o saber de verdade á sociedade para facela libre. Para que vos fagades unha idea da magnitude disto, pensade neste número, 150. Case 150 científicos e intelectuais colaboraron en 27 tomos inmensos para recoller todo o saber da humanidade. E ollo, fixeron todo isto baixo a ameaza constante de ser censurados polos defensores do rei e da Igrexa. Foi un esforzo totalmente titánico. E chegamos ao noso quinto e último punto, Carlos III e o despotismo. Como era de esperar,
Todas estas ideas tan modernas remataron chocando cos reis de Europa, o que xerou unha situación un pouco extraña. Seguro que vos soa esta frase: todo para o pobo, pero sen o pobo. Resume a perfección esa gran paradoxa que chamamos despotismo ilustrado. Básicamente, algúns monarcas foron listos, deronse conta de que o progreso, a ciencia e a educación eran bos para o país, e querían mellorar a vida dos cidadáns. Ata aí ben, non? Pero iso sí, negábanse en rotundo a ceder ningún solo milímetro do seu poder. Querían o bo das reformas ilustradas, pero sen deixar que o pobo decidise nada. E aquí en España o rei Carlos III é a cara visible de todo isto. O exemplo perfecto. Rodeouse duns ministros superprogresistas e púxose a facer reformas como un tolo. Impulsou o ensino, o comercio, ata expulsou os xesuítas para demostrar que o Estado mandaba máis que a Igrexa. A súa idea era clarísima: modernizar a nación desde arriba, pero sendo el o que cortaba o bacallau en todo momento. E baixando ao noso terreo, como afectou isto a Galicia? Pois foi un cambio brutal. Por unha banda construíuse o inmenso arsenal de Ferrol e os seus estaleiros reais. Isto transformou a cidade por completo, ata se deseñou o barrio da Magdalena con ese estilo tan racionalista típico da Ilustración. Pero claro, estas reformas tamén trauxeron os seus problemas. Por exemplo, a famosa matrícula do mar obrigaba aos mariñeiros galegos a servir na armada, o que deixou a nosa costa sen man de obra vital para pescar. De feito, este baleiro aproveitaron empresarios cataláns para meterse de cheo no negocio da salgadura de sardiña aquí en Galicia. E pola zona da Coruña, cando se abriu o comercio con América e perderon o monopolio, non lles quedou outra que crear o Real Consulado para defender os seus negocios e espabilar. Luces e sombras, como podedes ver, do reformismo na nosa terra. E para pechar a nosa análise de hoxe, deixovos con esta pequena reflexión. Vendo todo isto, vos credes que o proxecto da Ilustración xa está rematado hoxe en día? Ese proxecto de usar a razón, de buscar a igualdade, de loitar contra a tiranía e a desinformación, conseguímolo de todo. A historia non é un montón de datos antigos metidos nun caixón, é un proceso supervivo, inacabado, e seguimos utilizando as ferramentas que nos deixaron estes pensadores para intentar construir unha sociedade mellor. Pensádelo un pouco. Moitísimas gracias por acompañarnos ata o final e vémonos na vindeira análise.